Estamos aquí, estamos facendo unha concentración todos os veciños e comerciantes de todo o que a Avenida de Portugal, o barrio do Couto e a barrio da Carballeira, porque levamos casi un ano con unhas obras interminables que nin comenzan nin acaban e agora, para remate de todo o que levamos aguantado, zanjas abertas, bueno, estado de guerra, ya ves, material en la calle, enterámonos que a obra, o encargado da obra marchouse porque son insolventes e que o alcalde debelle diñeiro, co cual isto é a obra interminable. Queremos unha explicación, queremos saber que plazos nos vai dar, que obra vai a seguir ca obra, cando vai a acabar con todo isto, cando va a haber limpieza, temos zanjas abertas fai moitísimo tempo con ratas, alcantarillado, aguas fecales, en fin, un infierno. O comercio sufre moitísimo porque ten facturación, hai algúns comercios que ten facturación por debaixo do 50% e a maiores, ainda pa máis agora, para xente que ven a aparcar aquí a comprar en algún comercio, mandou ao local para multar a todos os veciños. Cando hai sitios que non podemos entrar co garaxe, eu tuve varios días sin entrar, a mitad das veces non se pode entrar, porque hai maquinaria, hai material, en fin. Chelo lembra que a Avenida de Portugal é unha das principais arterias da cidade, vital na vertebración dos barrios do Couto e a Carballeira, e a día de hoxe semella ser un campo de batalla. Veciños e comerciantes piden ao Concello unha solución urxente. Que mañá empece outra empresa a terminar a obra. Bueno, terminar non, ainda non chegaron a mitad. Pero que, claro, temos toda a calle levantada. Podían haber feito por tramos. Isto son máis de 1,5 km de arteria que une Ourense. Entón, ter toda a calle cortada, ahora pasan algún coche, pero non hai circulación real. É moi puntual. E como di Manuel, o día a día aquí é todo unha odisea. Esta calle sempre foi de dirección doble, dos dous sentidos. Ahora, claro, como hai vallas, as que non están tiradas, a xente non ten onde aparcar, entón aparca máis ou menos donde pode. Entón, a veces hai tramos onde non circulan dos coches nun sentido ou noutro. As señales non sabemos se son reales ou non. Por exemplo, ali un pouco máis adiante hai unha señal de dirección prohibida que está do lado dereito. Entonces, eu entendo que as señales de dirección prohibida póñense do lado izquierdo. Entón, aí realmente está prohibindo a circulación, non se sabe para onde. Realmente sí que se pode pasar. Pero, bueno, tiñan que facer mentre non solucionan o problema volven a iniciar as obras, reordenar un poquinho o tráfico. O sea, en que tramo se pode circular, en cual non se pode, case un poquinho de control. Para moitos, estas obras están supondo un castigo, especialmente para as persoas maiores e con mobilidade reducida, que se ven en perigo cada vez que saen á rúa. Que terminen o tramo este, senón non se pode andar. Todos os pasarelas, e non se pode andar. E eu que estou fastidiado nunha perna, pois, se vou sin muletas, márchome así. De momento, o Concello segue sen poñer data á solución do conflito.